O coronavirus levou por diante a terceira edición física das Mulleres que opinan son perigosas. O foro rexurde agora cunha versión especial a través de internet, poñendo foco na realidade das xornalistas e columnistas durante a crise da COVID-19. É unha edición 2020 non soamente porque se ten que adaptar ao formato que é o digital, senón porque tamén o que decidimos é que ese contexto de confinamento no que tamén viviu o xornalismo e esa precariedade que se fixo máis intensa, se cabe, para moitas e moitos xornalistas, pois tiña que ser o telón de fondo no que programar un encontro. E tamén decidimos que había que buscar temas moi concretos, importantes nesta situación e a partir de aí buscar as mulleres. O evento vaise celebrar os días 26 e 27 deste mes con convidadas que durante a pandemia lle tiveron que facer fronte á xestión informativa da crise, un tratamento mediático que conseguiu desviar a atención poñendo o foco na perspectiva de xénero e nas concentracións do 8M e sobre o que agora compre reflexionar. É increíble que se centre nesa cuestión e que non se centre en outras aglomeracións de xente ocurridas nesa mesma semana, como partidos de fútbol, corridas de toros ou outros eventos deportivos, concertos ou incluso cónclaves políticos, donde había claramente personas xa infectadas e tamén celebracións religiosas, por que non? O Concello de Pontevedra é un dos colaboradores das Mulleres que opinan, tamén a Deputación de Pontevedra. A súa presidenta aproveita para denunciar que o papel da muller no xornalismo continúa nunha situación grave. Según un informe ás mulleres e opinión nos principais xornais galegos, elaborado polo colectivo Xornalistas Galegas, o último do 19, analizou preto de 27.000 pezas de 7 xornais galegos en papel, con máis audiencia no 18. Saben vostedes cantas pezas foron asinadas por mulleres? O 15,5%. Eso sí, as mulleres que rematan as carreiras ligadas á comunicación son o 63%. Ora, eso sí, só opinan o 15,5%. Datos preocupantes tamén en canto aos postos de responsabilidade, segundo ese mesmo estudo que indicaba Carmela Silva, dos 100 programas e medios informativos máis relevantes, só o 25% están dirixidos por mulleres. A súa carreira, non, ademais de directora de La Marea, de